Pois sí. Porque aos fillos quéreselle, pero aos netos... Moito, de diferentes maneiras, ojito. Son amores distintos. Son amores diferentes. Pero encheche aí máis esa forza. Hombre, agora mismo sí, eu estou máis sensible, eles son pequeniños e, lógicamente, son todo agora mismo para min. E volvendo ao traballo, estiveses traballando xuntos tamén, non vos separastes para nada. Como era iso de traballar, de estar xuntos na casa e tamén no traballo? Como levabades? Levábamolo ben, porque eso, estábamos xuntos pola mañá, en canto acomodábamos o pescado, salíamos, pero despois logo toda a mañá, cada un Tiña a súa ruta. tiña a súa ruta, as súas zonas. Había veces que a mellor algún deles acabara un produto e chamábamos por teléfono, entonces íbamos a medio camiño para seguir vendendo e que non quedara un pescado determinado sin vender porque houbera acabado outro antes que... E ti, xa nos dicías antes que aparte de peixe ofrecías de moita compaña a xente que vos mercaba polas aldeas adiante, el non quedaba atrás, tamén lle gustaba falar, non? No, ele era peor que min, porque ele tiña moita paciencia. Claro. Entonces, el se lle falaba unha hora, falaba unha hora. Tampouco non lle importaba vir ás 5 da tarde. Non tiña presa. Non. Pero eu acelerábame máis a falar. Entonces, eles non querían que me marchara, pero tiña que vender o pescado. E como é a vida, Josefa, que ia todo de maravilla, sobre rodas, nunca mellor dito, cada un coa súa zona, o seu reparto, as súas furgonetas, ata que chegou a enfermidade del. Pois sí. Que pasou? Pois que diagnosticaron de Alzheimer hai 11 anos. Un Alzheimer fulminante ao principio, moi galopante. E agora, nestes momentos, xa vai facer 6 anos que está encamado, totalmente dependiente. Non fala, nin conoce a nadie. E houve un momento no que el se dou conta do que lle pasaba, porque iba co coche e perdeuse, Josefa. Pois sí, perdeuse na autovía de Ortigueira ás Pontes. Viña de caza de Cariño e ao chegar ali a Mera hai un cruce que desvía á dereita hacia Cedeira e el colleu o que iba á izquierda para Ortigueira. Pero é que pasou todo Ortigueira e foise hasta o corredor. E ao ver o letreiro de Ferrol, colleu para ali que iba ben. Pero encontrou nunha baixada, nunha pendiente, unha señal donde habitualmente está posta por si os camioneros se quedan sin frenos. Ele nunca vira esa señal. E ali parou porque se despistou. Entón, chamounos á casa de que estaba perdido. Entón, nosotros preguntamos, porque ele salira pola mañán de caza, preguntámoslle onde se encontraba, e ele dixo que non o sabía. Entón, dunha vez, díxonos, bueno, eu sei que vexo o mar e vexo unhas penas grandes no medio do mar. Estaba vendo os aguillós de Cariño, que son os que producen para nós o mellor percebe do mundo. Claro. Hai outra zona que di que son os mellores, que si son vos tamén. E ali fomos por el. É un momento que ti nos estás contando con toda esa entereza e sabendo duro que foi. Sobre todo, permíteme que lea o que ti nos contabas que el vos dixo despois deso. Eu son unha persoa boa, nunca me metín con ninguén, nunca lle fixen mal a ninguén, e non sei por que Deus me mandou esta enfermidade. Moi certo. Foron palabras do teu home. Textuales del. Que pena. Público, dámoslle un aplauso a Josefa, por favor. Foi cando se decatou. Sí.
Foi a única vez que falou da enfermedade del. Solamente esa vez, mas logo dun día para outro, con 2 días de diferencia, perdeu de vestirse, máis de afeitarse. Entonces, o primeiro perdeu de afeitarse. E díxome, que me pasou a min? Que eu sabía facer isto e agora non sei. Que literalmente, así, dun día para outro. E aos 2 días, deixou tamén de vestirse, e por si xo había que vestir. Foron unhas etapas relativamente cercanas e que ao principio, pois eso, que nos machacaron a todos. Claro. A todos. Unhas etapas duras, moi duras. Claro. Aos 6 meses xa foi indo a cousa a máis. Tuvo o COVID. Que dura é a vida, Josefa, que bonita é, pero que dura ao mesmo tempo. Que golpes nos dá, non? El non chegou a gozar da xubilación despois de toda unha vida de traballo. El agora está na cama, decíasnos antes, leva xa moito tempo encamado, e ti vivindo esa outra soidade, porque falábamos antes da xente que ti atopabas, as túas clientas e clientes que vivían sós, que padecían a soidade, pero hai tipos e tipos de soidade. Ti estás padecendo agora a soidade do coidador ou da coidadora, que tamén é moi dura. É moi dura. Moi dura. Sobre todo, eu son unha persona que me gusta esplayarme, falarme son alegre e todo iso, pero en certas cousas son moi cerrada en mí. Entón non son de esplayarme nesa historia. E coa enfermedade do meu marido pásame 3/4 do mesmo. O sea, prefiero atendelo eu sola que ter xente ali, aunque me acompaña xente todos os días, pero, vamos, que estou sola porque quero, ojito, pero gústame estar con el, acompañalo e vivir ese tempo con el. Claro, porque é tanto o cariño que ti lle tes que queres estar con el aí hasta o último do último, Josefa. Pois sí. Mira como é a vida, como son as cousas, que estamos rematando esta entrevista e volvemos ao principio, cando eu che decía que ti, además de peixeira ambulante, eres a psicóloga e a acompañante de todas esas persoas que estaban soas. E quizáis ti agora igual necesitabas tamén que falasen contigo. Tamén necesitas esa descarga con esa xente coa que tes un vínculo moi especial tamén, non, Josefa? É así? Sí. E de iso, cando nos encontramos ou cando falamos, pois falamos do tempo en que iba a traballar, do ben que o pasábamos, bótame moito de menos, que ben sei. Eu e eles. Moito máis de menos a xente que conocín polas aldeas, que a xente que atendín na pescadería, porque antes de ser vendedora ambulante, tuvemos pescadería no baixo da casa. Pero boto moito de menos, moito máis, a xente das aldeas, porque é outro tipo de xente, collinlles, e sei que me teñen moito cariño. Eu sei que te chaman e se preguntan como estás ti, como está o teu home, como estás levando toda esta situación. É esa xente que é familia, a que aparece. É tanto. Josefa, nos agradecemosche moitísimo que hoxe estuveses connosco aquí no noso plató contándonos esta historia. Eres unha muller valente, forte, porque lo contastes todo con moita intereza e sabemos que a situación túa non é sinxela agora mesmo. Grazas por vir e por contárnolo. Moitas grazas, encantada.